Éxito absoluto un ano máis nas festas de San Bartolomeu en Noia. Todo apuntaba a que a programación desta edición ia a ser un triunfo, e así foi. O xoves, as actuacións da París de Noia e do grupo La Edad de Oro del pop español encheron a Alameda e a Praza do Tapal, respectivamente. Un día despois, o venres, tocaba a quenda a Marta Sánchez, gran estela invitada desta edición. Durante unha hora e media de concerto, a cantante galega conseguiu encher o escenario central das festas, cantando un tras outro os éxitos da súa dilatada trayectoria profesional. A gala musical celebrouse o sábado. Tamara, Soraya e Henry Méndez foron os tres artistas encargados de entreter ao público. Despois das súas actuacións, o DJ de Luz foi quen puxo o broche de ouro na noite do sábado. Acabamos de ver rematar o concerto de Marta Sánchez e a verdade é que nos sentimos moi satisfeitos por a acollida que tivo por parte do público, a afluencia masiva e ademais isto é unha inversión, ao final ten un retorno económico importante para a vila porque supón que os establecementos de hostelería e o comercio pois se vexan dinamizados con todas estas actividades. Pero non todo foi música nas festas de San Bartolomeu. O domingo tivo lugar a xa tradicional Festa da Empanada e pola tarde celebrouse a misa e posterior procesión na honra de San Roque. Tamén houbo tempo para o desfile dos gigantes e cabezudos. Mellorouse un pouquiño con respecto ao ano pasado e pouco a pouco pois ir poñendo a Noia no sitio que se merece, non? Está resultando que hai un cheo absoluto, ante co concerto dos anos 80, que a París, a nosa orquesta, e hoxe xa pois desbordados de xente con Marta Sánchez, non? Os fogos artificiais e a noite de berros co cómico David Amor puxeron fin aos festexos, nunha noite amenizada pola orquestra Combo Dominicano.